pero lento. Luis, vaya praia. Caray, de praia, sí que me gusta a mí. Mestre Raposo. Ay, Martín. O cine de vagar. O sobre de vagar. O circo. Bueno, aquí hay para todo. Mira esto, a rata rica. A rata rica. Fago cosas con doas. Con bolinhos. Todos los pequeños. Qué colección de libros, ¿eh? Hay que dar ya las gracias. Muchísimas gracias por esta colección. Hay que desde pequeños hay que enseñarse por libros. Desde pequeño, con ese juguete de televisión, con juegos, no hay que viciarse con eso. Hay que leer libros, que eso es lo que importa. Hay que aprender. Una poesía muy bonita. A ver, una poesía también. Sí, es una poesía muy bonita. Canto de sol a sol, que ten poesías miñas de teatro, que ten tamén cancións que fomos cantados por María Dorcelo, Manuel de Felice, que de Cuntis, e outros cantores de Balastrada. A mitad da miña obra está escrita para mena. Dediquei espantallo amigo que vai ser levado a os colexos polo grupo de teatro Quintillán. Está sendo levado xa. Anda ahora pola Costa da Morte. Xa virá aquí tamén seguramente. Publiquei a Manela Talavera, no te diriste algún momento de Talavera, que é unha vaca, a historia de unha vaca, a relación da vaca con Eno, con a paz. Publiquei Memoria de Neo Labrego, que se apañou un pouco maior. Publiquei Carta de Aledo. Publiquei, que sei, Chego Forasteiros. En fin, uns e cantarolas. Cantarolas, sí. Parte aí da miña muller, que morreu, que queria para nenos tamén. En Cuba dirixí unha revista para menos e foi ali onde escribí tamén estas cancións, incluindo a Miguiños Torres. Vamos a ver, gusta vos ler? Sí. Hai que ler máis que ver xogos de televisión. Hai que ler. Hai que ler. Os xogos, o mellor xogo que pode haber é xogar un mismo. Antes os rapaces xogabamos, non? Xogo de televisión. Xogabamos na pelota, o que fora, pero respirando, facendo exercicio, que non importa, non estás aquí tiño integrado. Eu queria saber algo máis. Algúns de vos fai traballo na casa, axude. Si, sí, yo. Hai que traballar. Hai que traballar, axudar a mamá, ir á horta, cavar na horta, se hai horta, se hai terra, cavar na terra, e axudar sempre. Eu podo dicir un señor, que tiña como sete rapaces e tiña pouca terra. E na horta, daba lle ferramentas a todos, cavada aí unha zanja. E sudaban cavando ali unha gavia grande, que cando remataba de casa. E agora que facemos? Ora tapalo. É dicir, o que é importante non era para que se facía aquel buraco. Era que os rapaces fixeran exercicio, aprenderan a traballar, aprenderan a xogar de vos. Esa é unha das cousas. Outra das cousas que eu daría como consello é ser sempre modestos. Non sei se sabedes que quer dizer modesto. Ser humildes. Non sentirse máis que ninguén. Ser, simplemente. É outra máis, ser solidario. Outra palabra que non sei se conocedes. Ser solidario é axudar aos demais. Eu vivi nun país onde cando unha nena ou un neno estaba atrasado nos estudios, porque estiraba enfermo, polo que fora,
Callenlle todos arriba, ven a mi casa, ven a miña casa, eu axudo, e se teño libros a ler, axudar ao que está atrás para que se poña o día igual que os outros. Axudar sempre, axudar aos demais, axudar o que necesita a nosa axuda. Axudar de mil maneiras, ser os compañeiros, Mirad, hai moitas formas de adquirir cultura, pero unha das máis importantes para adquirir cultura e para saber é precisamente ler a lectura, o libro, o placer de ler, o placer de ter biblioteca, por suposto. Sí. Acabamos de deixarle un grupo de libros os de infantil. O mellor, o ver a feito mellor, repartilos un pouco, entre algúns para aquí, porque algúns son para nenos un pouco maiores. Que se fan as vosas profesores? Xa se ocuparán de que cruce con la vosa. Algúns te vosa música? Sí. Hay alguna, aquí hay alguna escola de música, alguna banda de música que sí, le vale, unos... sí. ¿Hay algún de vos así la escola esa de música? No. Y aquí está yo una profe de música. ¿Cómo? Aquí hay una profe de música. Aquí hay una profe de música. ¿Aquí? Encantada. Vamos a ver, ¿hay alguna banda aquí? Hay banda de música. Pues ahora tenemos una banda de música, a ver si rapaces de los 7 años que tengo un que vaya a nuestra biblioteca pública con 9 años que se toca la banda, toca trompeta. Levantamos a mal que vaya la banda, ya está haciendo los artes. O sea, banda de pequeños, de 6 años. Hasta ahora, ya me puedo enseñar por probarlo. ¿Quieres que te van a banda? Bueno, yo he comprobado eso. Afortunadamente, no, las parroquias, los lugares donde hay bandas de música, hay escuelas de música. Este es la tarde como la mirada, como formación. Un sentido, aparte de disciplina mental, supongo, la música tiene mucho de matemáticas. Pero además de una disciplina mental, un músico por los sonidos, por la música, es también una disciplina que sirve para otras cosas. Estudiar música ayuda a encaminar la vida al tener los estudios, es decir, los que tienen música están en paralelamente, van a ir también a la palabra. Dale la palabra, a ver algo. ¿De qué trabajabas tú? ¿De qué trabajaba? Bueno, yo trabajé, yo soy hijo de campesinos, que trabajé a la tierra desde pequeñito. Después, una escuela. Después estudié algo que pudo. Después marché a América para seguir estudiando. E ali traballei fixo moitos traballos. Ahora, desde os 9 anos, desde os 10 anos, máis ou menos escribo. O que pasa é que eu escribía contos, escribía poesía, hasta os 20 anos, pero non lle facía moito. Era unha afición, ademais. O que pasa é que cando vou para Argentina, con 20 anos, ali hai periódicos galegos, ali hai revistas galegas, escribía en todos. El poeta ali é un libro, publiqueo, o meu primeiro libro, e deixa non parei. E se digo escribindo sempre. Pero, sobre todo, na creo que escribí en idioma galego. Rubén, ¿cantos anos tes? Ah, ¿cantos anos teño? Nací no 28, tío, ¿sabes las estás? Bueno, 8 y 20. María, bueno, viaxei, marxei a Argentina con 20 anos, dali viaxei a Chile, viaxei a Uruguai, viaxei a Brasil, logo, con 10 anos despois, me chegou a Cuba, recorri por Cuba, que tuvo con a México, depois, cada tanto, viña aquí fixen algúns viaxes, por exemplo, a Italia, por exemplo, a polo Mediterráneo, a Guatemala, por aí, fixei algo, non, demasiado, pois inspirei-me en boa medida por seu caminhava para ir a Feira de Bandeira, onde non era eu e vos desquivando, iba con mi pai na Feira. E sempre vi un espantallo pedo na figueira. Espantallo, merda, todo o que E de aí quedou un mes na imaxe na memoria e estando en América, completamente na Habana, foi que escribí un espantallo. Ese espantallo, vou dicir brevemente, sin vanidade ninguna, ese espantallo foi representado aquí por un músico, o director que se chama Chico Peña, que vive Chico de Cariño, que é de Cariño, un pouco que agora vive en Cangas.
Chico Peña fixo un espectáculo con él, levou-no por 15 ciudades e vilas de Galicia, levou-no a Brasil e a Portugal. Pero anos despois, unha compañía francesa pidou-me permiso para representar e visitar un parque de Prueba de París, un teatro de París, e logo, logo, o Día da Concordia, o Día de Concordia de Porto Alegre, patrocinado por el Ministerio de Cultura de Francia, representou o mesmo día de 106 coleses, o que hai un veguinho que non ten nada, non porque non hora ten que ir, e os merros acaban con os vivos. E entón fai un espantalho para os todos os merros. E os espantalho fai xa amigo dos merros, non lle comado os vivos este vello, entón, a partir de os espantalho fai o ben. Fai un can e un gato que le ven ben, e mil cousas máis. Un problema de ser boa persona, de ser, de axudar os demais, de ser a esencia da filosofía dos campanhas. Como se xera ir a Pilas, que boa persoa, boa escritora. Grazas, señor Neira Vilas, por escribir en galego. Grazas por abrirnos as portas a un novo mundo de imaginación. Grazas por ser como é. Ogallá houbese máis xente como vostede. Gracias por dedicarnos ese seu tempo. Grazas por facer amable a cada un espantalo. Grazas por escribir sobre personaxes tan interesantes. Grazas por enriquecernos culturalmente. Grazas por crear intrigas que nos obligan a seguir lendo. Grazas por debuxar sonrisos coas súas palabras. Grazas por o seu esforzo por estar con nós a pesar das súas saúdes. Grazas por todo o que escribiu, por prestarnos a atención e vir ao noso tempo. Grazas por abrirnos as portas do seu corazón. Grazas pola súa comprensión cos nenos. Grazas pola inspiración para escribir en nós. Grazas por facernos sentir a máxia da nosa lingua. Grazas polas experiencias que experimentamos cos seus libros. Eso teño a Eli. Yo lo que tengo que decir gracias por las rosas, gracias. Qué bonito, qué bonito. Leo este chat, es este muy bonito.